Bueno, moi boas tardes a todos e a todas. Eu simplemente no meu nome propio, máis da presidenta da Diputación, deputado Javier Tourís e Luisa, pois estamos aquí en Ponteareas para desexarvos unhas felices festas de setembro. Mes de setembro que moitos din que é un mal mes, que odian setembro porque matan as vacacións, comeza o cole. Pero o outro día, nun concello non moi lonxe de aquí, en Redondela, atopei unha persoa e me puxen a falar e me dixo, oye, mira, Presi, non coñecía. Falando así do setembro e todas estas cousas que primos cando rematan as vacacións. O mes de setembro é o que máis me gusta. E por qué? Porque foron unhas festas en Ponteareas. E dixo, pero ti eres de Ponteareas? Ti eres de Ponteareas ou non? Non, eu non son de Ponteareas. Por lo tanto, isto venme a colación de que a verdade, eso está claro que Ponteareas, Nava, a mí me sale aquí unha estrategia turística bárbara. Ponteareas é un lugar excelente como remedio contra o síndrome postvacacional. Todo o mundo que teña un problema despois das vacacións, que veña aquí a Ponteareas e que empece pola festa dos remedios. E de verdade, confésovos que ando bastante por aí, o entendedes que, mirade, moita xente se fixan en Ponteareas. É por iso que eu que lle teño que dar os parabéns e as grazas a todos os veciños e as veciñas e, lóxicamente, a gran alcaldesa Nava que ten parte de culpa de todo isto. Ela é unha gran embaixadora de Ponteareas, non só na provincia, senón tamén en Galicia, que atrae xente pero que ademais fai unha cousa moi importante. Lle dá motivos á xente para que veña aquí. E temos o claro exemplo recente das festas, fai 10 días a celebración, a saída de todo o que é a 10ª etapa da Vuelta a España, ou, por exemplo, a recuperación do entorno da Freixa, ou ahora no futuro que vai a pôr en marcha a disposición toda unha residencia de artistas que fai, de verdade, que estedes máis que no mapa. Polo cal, debedes estar tremendamente orgullosos e, pola miña parte, só unha cousa, que disfrutedes das festas e viva Ponteareas. Moitas grazas. Don Luis López, presidente da Deputación, gracias por acompañarnos. Ten a palabra a nosa alcaldesa Mariana Bacastro Domínguez. Un forte aplauso. Moi boas tardes e noites a todos e a todas. Roberto, eu tamén fixen, teño que seguir os pasos do presidente. Bueno, pois agora imos a comprobado. Moitísimas gracias. Moitísimas gracias a todos e a todas e, sobre todo, pois, se me permitides, antes de romper o protocolo, pois, agradecerlle a Roberto Vilar que este aquí con nós e que quixera vir. O ideal era ter, bueno, pois, o pregón dende o balcón do Concello, que estaba todo preparado, estaba perfectamente decorado, pero, bueno, estamos aquí en Galicia, lóxicamente, pois, a choiva tamén nos acompaña de vez en cuando, non? Por iso viñemos aquí. Disculpade o retraso, pero, bueno, queríamos tamén, se queredes sentarvos ali detrás, estades perfectamente, hai espazo suficiente, e así podemos disfrutar tanto o pregoeiro de Roberto Vilar, que espero que nos faga, pois, como dicía o presidente da Deputación, non despois da tempada estival, que veñan ata aquí a Ponteareas, pois, para pasar ese rato agradable e con risas, non? Que é o que necesitamos entre todos. E aquí está o arranque das festas de setembro. Comenzamos con as festas dos remedios, mañán temos a feira, por iso estamos así, pois ataviados como a principios do século, e, por suposto, remataremos con as festas de San Miguel, que tamén é o noso patrón, pero durante todo este mes pois teremos distintas actividades que esperemos que sexa do agrado de todos vós. Por suposto, pois agradecer todo á Corporación Municipal, a todos os grupos municipais que nos acompañan aquí, aos concelleiros, aos deputados,
ao delegado da Xunta de Galicia, o teniente de alcalde, sobre todo pois, o presidente da Diputación que nos quixera acompañar hoxe pois, para ser testemunha dese rato agradable que imos a pasar. Pola miña parte, nada máis. Espero que mañán pois, nos acompañe tamén pois, un pouquiño o sol con eses postos de artesanía e gastronomía que queríamos xa comenzar hoxe ás 8 da tarde, non fomos capaces. Sabedes que temos pois, tamén os novos cabezudos que me fai moitísima ilusión, como son a menina do cuadro de Velázquez, a Agustina Sarmiento, e a un dos ciclistas nosos, Delio Rodríguez. Nada máis, vos deixo con Roberto Vilar, me parece que se chamaba así, non? Sí. Para animarvos, pero queríamos entregar pois un obsequio de Alfonso Pexegueiro, o noso poeta, en nome de todo o Concello de Ponteareas. Moitísimas gracias, esperemos disfrutar. Roberto, moitas gracias por estar aquí. Arriba, Roberto Vilar, un aplauso. O pregoeiro das festas de setembro 2024, Roberto Vilar. No, eu subín por ese lado porque mentras siga a rueda vou seguir indo pola dereita. Despois igual xa cambio un pouco para a izquierda. Bueno, se me permitides vou facer o pregón mirando para aquela xente, vale? Que tal, como estades? Pobres, parece que están aí. Parece a sala dun tanatorio que están aí. Bueno, dúas cousas antes de empezar. Primeiro, dixome a alcaldesa que hai máis aforo do permitido, entón que se morra alguén, dádelle para o lado e listo. Non avisar a Protección Civil ni a nadie. E tardamos un pouco máis do normal, mira, xa van ser as 10 menos 20, porque Gelu, a irmá da alcaldesa, estuve contando un chiste e acabamos agora mismo. Despois vou non contar, Dicía Nava, e ten razón, é unha pena, a mí me hubiera gustado estar fora ali na plaza e poder disfrutalo todos xuntos ali, pero bueno, como dixeche, isto é Galicia e chove, e un día que acertan os da Gallega que vai chover, e que desde que non está Pemán é un desastre absoluto. E que parte que en Galicia non é fácil saber cando vai chover ou non. E unha vez, sempre o conto, encontreime con Pemán pola calle, hai anos xa, e pasou un vello que me fixe moita gracia e dicelle a Pemán, por isto de que cambia moito tempo. Dixo o vello a Pemán: hostia, Pemán, tú si viviras en Canarias morrías de fame. Claro, o tío debeu estar en Canarias, vi que era sol, sempre sol. Dice, aquí Pemán morre de fame, aquí directamente. Pero bueno, vamos a estar aquí dentro e vamos a intentar disfrutarlo aquí dentro. Eu me fixo moita ilusión que me chamarades para dar o pregón en Ponteareas por varias razóns. E unha va de entender perfectamente, cando menos. Eu conocín a un rapaz de aquí que se chama Santi, da Marquesina, creo que se chama Marquesina, a confitería. Non sei se está por aquí ou alguén. E tuve a sorte de traballar con el na televisión de Galicia. Hai moitos anos xa, e eu teño moito cariño a ese rapaz, igual que eu teño a Terio Carrera, que é daqui tamén, e eu teño un cariño moi especial. Pero aquí, os Tonechos, era un dúo cómico que había hai moitos anos, a actuación de máis xente dos Tonechos foi en Guláns. Sí, Guláns. Nas festas en Guláns. Isto debe haber 20 anos. Alguén dos que está aquí estuvo aquel día en Guláns? Sí. Había moita xente, sí ou non? Eu creo que foi a actuación que máis xente
tuvemos nunca os tonechos, e mira que levábamos xente, eu acordo de 10.000 personas habería. Había unha casa, acordadevos que había unha casa grande ao lado, que dicía o cabrón do alcalde, que casa ten, o cabrón. Pois sí, mira que fixéramos actuacións os tonechos, mira que ganáramos cartos os tonechos, joder. A parte daquela non había, era todo en B, non había esa norma, no, de non pagar a hacienda antes. Había esa costumbre. E teño moito cariño, de verdade, isto en serio, tanto Víctor como eu nos acordaremos toda a vida daquela noite tan espectacular aí en Guláns. Hoxe pasa unha cousa moi curiosa tamén, que arrancan a festa, a feira, a tradicional feira dos remedios, non? Que se celebra hoxe e mañá, non? E son as festas da miña parroquia tamén. A la Enxove celebramos o que lle chamamos a Nostra Señora e son hoxe e mañá, pero prefiero estar aquí que estar ali na miña casa. No, de verdad, estou moi feliz de estar aquí con vos. E sempre me fai, e sempre o digo nos pregós, a mí me fai especial ilusión cando chaman a un cómico ou un payaso, como a min, a dar un pregón, non? Algo que é importante, non? Porque é ir á casa da xente, ao pueblo da xente, e honrar a súa festa e o seu pueblo, non? Eu creo que xa pasou un pouco xa aquilo de que veña alguén aquí a darvos un pregón para falarvos do que xa sabedes vos, que non ten ni puta idea o que ven falar. E me gusta moito de que a comedia seña protagonista tamén do pregón, non? E sobre todo para min a comedia é a miña maneira de vivir, de entender a vida. Eu tuve a suerte de criarme na comedia con auténticos, un rei e unha raíña da comedia que son meu pai e a miña mamá. Eu criei-me na comedia, quero dicir, eu era pequeno e vía a meu pai e viña un e dicíalle: hostia, Xuxo, non tes frío? E dicía, pa que vou ter frío se non teño chaqueta? Eu criei-me neso con miña nai, xa é famosa a frase de miña nai: Roberto, dúchate, que así xa estás duchado. Non había un pero que poñerlle. Miña nai moi graciosa. Chegoulle unha veciña un día, Carmen, e dixolle a miña nai Lola, miña nai Lola, este chiste vou a contar de atrás, vale? Dixo, que tal, Pepo? Como estás? Díxolle a miña nai Lola, Carmen, díxolle: Lola, hoxe pola mañá cruceime co teu home e non me veu. E díxolle a miña nai: si, xa mo dixo el. Sin vergüenza. Esa mesma veciña, Carmen, un día adoptou un can. Pobre can, faltabanlle 3 patas ao can. Sí, era un drama, pero pobriño, non? Adoptou uno tal. 3 patas. O can non andaba, claro. Entón ven a pobre de Carmen e dille a miña nai: Lola, mira que can. E dixo miña nai: mi madre querida, vaya. E eu non sei como lle chamar. E dixo miña nai: é para que vas chamar se non vai vir. Miña nai falando dos tonechos, mira, xa éramos moi famosos os tonechos, pero xa estuvéramos en Luar, xa tiñamos un programa propio, acordeime agora ao ver a alcaldesa, e aínda tiñamos ao mellor 200.000 euros no banco, eu e Víctor 50.000. Era máis gastador. E aínda aí era o día que viña a miña nai e me dicía: Roberto, e non haberá unha plaza no ayuntamiento
fija. Aunque seña pouco, pero fija. Sabedes que eu, cando era pequeno, non quería estudiar nin traballar, entón, ao non querer estudiar nin traballar, queríame meter na Diputación. Sí, pero... Porque na Diputación sempre facía falta xente, porque aí hai moito traballo. Entonces, ali non se dá feito co traballo, por moita xente que hai, fai falta. Despois mandáronme para o seminario, para que fora cura. Sí. Pero de verdade, miña nai quería que fora cura, E eu no seminario, bueno, eu sempre o digo, eu lévome, quero dicir, levábame moi ben con Dios, pero non me entendía co seu personal de terra. Non se entendía. Non. Marchei do seminario e falábamos antes, mira, cando dixemos o da dereita e da izquierda como chiste, porque agora non hai nin dereita nin izquierda. Como dice Pedro Sánchez, eu ando ao meu. Eu cando era pequeno, isto é verdade, eu cando era novo, eu era comunista. Sí, porque a mí me interesaba que se repartira. Pero claro, hostia, xa despois, hostia, cando empecé a ter algo, dixen, hostia, ahora non me convén que se reparta. Entonces fíxenme socialdemócrata, ou máis tranquilo. Meus pais sí, meus pais, sobre todo meu pai, miña nai tamén, pero meu pai sempre foi comunista, naquela época de Carrillo, da Pasionaria, do Che Guevara. Meu pai foi comunista toda a vida, e un día tuve a sorte de poder regalarlles un viaxe a Mónaco. Meu pai gustalle moito a Fórmula 1. Bueno, gustalle a Fórmula 1. Ve ali a Fernando Alonso. Pero bueno, dixen, veña, e leveinos a Mónaco, a meu pai e a miña nai, un fin de semana, e entramos no hotel casino aquel de Mónaco, hostia, alfombra roja, lámparas, ouro, champán, me cago na man entre meu pai e miña mãe ali. Veu iso do comunismo á cabeza. E dicille meu pai a miña nai, Lola, isto que ves aquí, isto é contra o que levamos peleando toda a vida. E dicille miña nai, menos mal que perdimos. Bueno, miña nai, pois mira, está hoxe ali en festas. Eu son dunha aldea moi pequeniña, 12 casas, 30 veciños ou así. Ahora casi todos son vellos. E desde hai uns anos fixeron unha cousa ben bonita. Xa non fan a festa cada un na súa casa cos invitados. Arreglaron unha casa do pueblo e xúntanse todos ali a comer. E hoxe estarán ali todos comendo e disfrutando hoxe a mañá. A verdade que os boto un pouco de menos ahora que eu penso, pero porque isto das madres, dicía un amigo meu, hai que chamalas todos os días porque un día valo querer facer e non vai estar aí. Iso é boa verdade. E miña nai, aparte de moi simpática, foi un ser extraordinario. Eu sempre digo que as nosas nais, eu creo que da miña xeración e outras xeracións tamén, fixeron algo que xa non está ao alcance noso. Que, eu creo que era así, todos os días da súa vida deron o seu 100%. Non entendían facer un día o 90% ou 95%, non. Entrega absoluta e xenerosidade. Miña nai, eu hasta hai pouco pensei que o que máis lle gustaba do polo era o pescozo. Sí, porque viña o polo asao, ela collía o pescozo e as alas. Entende? E non, era para que coméramos nós os zancos. Sin embargo, meu pai viña unha fonte criminal de patacas e un cacho de carne, e miña nai, e meu pai collía o cacho de carne, bum. E nosos fillos mirábamos pa el, en plan, joder. E dicía el, hostia, se non como eu, que vai ser de vos? Que tío. E meu pai é outro do que... Bueno, para min é o comediante máis grande que conozco. Estuvo no Mar, en Gran Sol,
desde os 14 hasta os 54 anos, traballando en Gran Sol. Bueno, unha vez eu en octavo de GB, por circunstancias, suspendí 5. Non, conto vos as circunstancias. Eu que eu non creía. Eu non estudiaba e chegaba ao examen e queredes creer que non tiña nin puta idea de nada. Non me nada, e suspendí 5. Entonces eu, cando chegaron as notas, non estaba meu pai, que estaba no mar. Chegou dali a 2 días. Acordo perfectamente. Estaba eu na habitación, subeu meu pai para arriba. Abre a porta da habitación e díceme: Roberto, díxeme túa nai que subira aquí e que te matara. Era un tío simpático, é un tío simpático, pero bueno, ten unha maneira, manexa moi ben a ironía, ten ese humor que molesta. Nós temos un veciño que se chama Zanquiña, 78 anos, coxo de nacimiento. Zanquiña. 78 anos, coxo de nacimiento. E aínda hoxe o día que meu pai o ve, sempre lle dice: que, Zanquiña, aínda non che pasou? É un tío que usa o humor para divertirse e ten unha maneira de facer as cousas. Eu tamén, creo que foi en segundo de BUP, tamén suspendín varias. Dixen, hostia, suspendín 4 ou 5 asignaturas e intentei buscar unha solución. Cal era a solución? Poñer un piercing. Me pareceu que era o máis acertado. Entón, chego un día a casa, pois eu tería 16 anos. Chego a casa e digolle: mamá, quero poñer un piercing na orella. Unha arjolla, pero bueno. Para que se vexe que son gilipollas, pero de verdad. E vai miña nai e dime: eso tens que falalo con teu pai. Vou ao baño, estaba meu pai afeitándose con Floyd. Eu digo: papá, quería poñer un piercing na orella, un pendiente na orella. E dice meu pai: como? Como? Xa, escoitar, Era por se tiña huevos a volver a dicir outra vez. No, que quería poñer un piercing na orella e tal. Aí meu pai acaba de afeitarse, colle a cuchilla, deixa a cuchilla ali, mira pa min e díceme meu pai todo serio: e digo eu unha cousa, por que non intentamos os que vivimos nesta casa levarnos ben todos e evitar andar a hostias unos con outros? Marchei para a cociña e dixo miña nai: que che dixo? Que eu iba a pensar, que eu iba a pensar. Meu pai manexa extraordinariamente ben a ironía, extraordinariamente ben. Unha vez estábamos vendo, hai moitos anos, na televisión, unha noticia de que a un veciño de Redondela, igual alguén se acorda, lle tocaran na primitiva 1.200 millóns de pesetas. Desto hai 40 anos, ou millón, acordaos? 1.200 millóns. Estábamos comendo a mediodía, vendo a noticia, era impactante. E entonces vai miña nai e pregúntalle a meu pai: Xuxo, eu se fora rica, tú quereríasme máis? E dille meu pai: non tiña por que quererte menos. Entonces, o magnífico manexo da ironía, como contestar a como salir de aí, non? Que pasa? Que esta ironía que ten meu pai, a veces, el tamén lle gusta molestar. Entón, sempre anda rozando o ser un pouco faltón. Por exemplo, un día estamos cenando, está meu pai lendo o Marca, periódico deportivo, está lendo o periódico, e dicille a miña nai: Lola, mira, ontes Pau Gasol igual que ti, 14 rebotes. No, era... Despois houve un momento en que xa meu pai empezouse a meter con súa sogra, con miña abuela. Eso era espectacular. Pasaba mellor miña abuela e meu pai.
Levábanse ben, pero levábanse ben, pero... Pasaba a miña abuela, pasaba a súa sogra, meu pai. Miña sogra, que pena máis grande me dá vela así, E dicir, así como, en persona. Sí, sí. Dáballe moita caña, Un día a pobre caeu, ao final non foi nada, pero bueno, levara un golpe, xa era maior, levara un golpe na cadera, e tuvemos que levála ali a urgencias a Burela, e fomos meu pai, miña nai, eu e miña abuela no coche, e, bom, pero claro, non había onde aparcar, entón quedamos nós e meu pai foi a aparcar. E cando volveu meu pai xa non estábamos na sala de urgencia, estábamos facendo placas ou así. E preguntoulle meu pai ao celador, miña sogra, onde está? Porque metíase con ela, pero claro, dáballe pena tamén. Colleslle cariño. Hasta un fillo lle colles cariño, nem vas coller. E entón se preguntou, onde está a miña sogra? E dixolle ali o de urgencias, ai, non sei, póñase no peor. E dixolle el, que a mandan pa casa? No, pasábano moi ben os dous. E mira, desto sí que é curioso. Miña abuela chamábase Remedios, como a festa, non? Como a tradicional festa. Chamábase Remedios. Mirado o da comedia, non? O da risa, algo que parece unha tontería. Miña abuela tuvo Alzheimer os 12 últimos anos da súa vida. Miña Alzheimer cada vez máis, e bueno, a pobre, a veces, bueno, conocer máis ou menos, foi nos conocendo sempre, pero bueno, tiña demencia. E meu pai seguía meténdose con ela, buscándolle as cosquillas, dándolle caña. Ostras, e eu daquela debía ter, 17 anos ou así. E un día dixen yo, hostia, papá, como te pasas ca abuela, joder, que está enferma, non? Que está mal e tal. E díceme meu pai, e por que está enferma? Teña Alzheimer neste caso. Por que lle vou quitar a comedia? Por que lle vou privar da comedia, de rirse, de meterme con ela? E aí entendín a grandeza da comedia, non? Que é como unha medicina, cando non hai outra medicina, a medicina é rirse, non? Porque, polo menos, mentras te ris, de alguma maneira, se suspende o pensamento. Coste que meu pai iba moi heavy, porque pouco máis tarde estaba ingresada, entro a cabrón de meu pai e dicille ao médico, solo pa joder ao médico, dicille, a miña sogra, métalle eutanasia. Pero non lle diga nada que é sorpresa, pai? Que tío. Bueno, e vos dicía que eu estou moi... A verdad que últimamente non fago moitos pregós, porque, bueno, xa fixen moitos e bueno, tamén teño que aproveitar para estar ca familia e outras cousas. Pero me apetecía moito estar hoxe aquí, polo de Guláns, que sinceramente me fai moita ilusión ver agora a xente aquí, que estuvo aquel día en Guláns, por Terio Carrera tamén, por Santi, e non sei, porque eu teño especial cariño a este sitio. Me gusta que unha feira como era dos Remedios, no? Tradicional, que se facía toda a vida, que viña a xente das aldeas a vender aquí as cousas, agora se recupere, non? E mañá vai facer un día moi bon, porque me dixeron na gallega, chamellos do tempo, e dixeron que iba a chover todo o día, co cal vai estar un día precioso e espectacular. E nada máis, darvos as gracias. Eu, dixo antes, son dunha aldea moi pequena, e a min, que esteñades aquí todos de pé, que fixera de escola para verme, sabes, me sigue emocionando moitísimo. Me parece algo que non creo, non? Eu teño a suerte de dedicarme a isto e levades tantos anos dándome cariño que me emociona moito vervos aquí. De verdad que sí. Ahora teño que contar o chiste que me contou tua irmá. Teño aquí apuntado. É simpática a tua irmá, Gelo, Sí. Díxome, é a simpática da familia, non? Non? Está por aí? Onde está Gelo? Está aquí, Gelo.
Vou contar o chiste, vale? Digo que é simpática da familia, as pabiladas foi a alcaldesa. Ahora que vou contar o chiste, me veo a cabeza un chiste que lle gustaba moito a meu pai. Que lle gusta moito a meu pai, vamos. Que era un que estaba na playa pedindo, entón digo, por favor, levo 24 horas sin comer. E dille outro, home, pois eu creo que xa te podes bañar, eh? Dícelle, vou co chiste, Gelo, vale, vou. Non é mérito meu, é o chiste dela. Rídevos a tope igual. Dixelle un veciño, hostia, enteráchete, morreu a tía de Pacucho en Santa Cruz de Tenerife. E dille outro, bueno, unha menos en Canarias. Bueno, moitas gracias, vamos ter a sorte de disfrutar ahora dun espectáculo impresionante de camiñantes e cantantes que son uns magníficos amigos que xa estou vendo aquí por detrás. Queredes que vos presente ou eu voume e vos... No? Alcaldesa, que teño que facer agora? Ou rezamos un Padre Nuestro, un rosario. Eu acabei. Queres que o presente? Non te entendín o chiste? Del embotellado. Ah, vale. É que me contou moitos chistes, por eso tardamos tanto, pero non nos podo contar todo. Este non vale para contar, que hai xente moi nova aquí, Guláns, moitas gracias, Ponteareas, moitas gracias, e a xente que non é de aquí tamén, moitas gracias. Quero vos moito, de verdade, moitas gracias. Gracias. Un fortísimo aplauso. Creo que vai contar o chiste todavía. Vale. Verdade. Gracias. Ese aplauso máis forte, Roberto Vilar.